Vale, bueno, antes que nada agradecer tamén o convite. Non sabía exactamente o que buscaba desde a miña intervención, pero me imagino que terá que ver ca miña tese, porque ao fin e ao cabo acentrei moito no análise dos movimentos galegos, entendendo unha etapa dourada que se abre precisamente nunca máis e que se pecha no 2012, non esa década de 2002-2012, con algún antecedente previo, pero que en todo caso se sitúa en esa temporalidade. Decía antes Miguel Anxo que efectivamente hai momentos disruptivos, hai acontecimientos disruptivos que marcan un antes e un despois, non? Ten un carácter simbólico forte, como é o caso do Nunca Máis, non? Pero non é menos certo que eses momentos disruptivos, se non somos capaces de buscar o contexto, se non somos capaces de temporalizalos, se non somos capaces de espacializalos, en suma, se non somos capaces ao final de buscar os mecanismos que o unen con outros procesos, que en suma dan lugar a procesos máis amplios e que en última instancia dan lugar a episodios que poden enmarcar ese acontecimento, temos un peligro a hora de analizar ese acontecimento, aparte dos peligros que apuntaba o propio Isaac antes, que para min é moito máis grave que eses 4 que apuntaba antes Isaac, que é o perigo de mezclar o acontecimento coa túa biografía e pensar que ese foi o acontecimento máis importante do mundo, ou ben para a túa persona, porque o viviu en primeira persona, ou ben para a nación, ou ben te pode colocar nunha situación de un certo idealismo de somos os mellores, isto nunca se fixo en outra parte do mundo, o proceso do Nunca Máis é espectacular, e efectivamente é espectacular, pero en todo caso non ten parangón, ou un certo adanismo que tamén vivimos nos movimentos sociales e na nova política, que antes de nós os demais eran todos uns gilipollas, non sabían facer estas cousas. Estos son perigos que realmente existen, cando un momento disruptivos como este, ou como o 15M, que tamén se citou, non hai quen se sexa capaz de situalos no seu contexto, na súa temporalización e na súa espacialización. Bueno, eu efectivamente hai algo moi curioso, porque eu cando empecé a elaborar a tesis, a miña tesis vai sobre a pegada do altermundismo en Galicia, vou dicir un paréntesis, cando o altermundismo era algo prestixioso e non o que é agora, unha mera comedia do que foi o altermundismo da primeira década do século XXI. E, polo tanto, esa pegada para min, obviamente, tiña un punto inicial de forza, co que arranca todo un proceso de época dourada dos movimentos en Galicia, que é o Nunca Máis, pero cando empezo a elaborar a tesis, que no 2012, efectivamente xa pasaran moitos acontecimentos, pasaba tamén o proceso do non a guerra, que non é só galego nin español, sino é a primeira movilización global, planetaria, e tamén pasara, obviamente, outros acontecimentos, e pasara o 15M. Pero non pasaran cousas que pasaron despois, e, polo tanto, cando eu empecé a elaborar a tese no 2012, finales do 2011, os directores da tese sempre me preguntaban este episodio que ti queres enmarcar onde remata. E eu sempre decía, non sei onde remata, pero sei que vai a rematar cando se poñan en pé novos interfaces políticos e sociales que hoxe non existen. É dicir, para mí había o Nunca Máis fora de alguma maneira un proceso constituinte de algo, pero o proceso remataría cando se empezaran a conocer os novos interfaces políticos e sociales que daban lugar ao que agora se chama nova política, de alguma maneira o que poñía en cuestión a todos os interfaces políticos e sociales previos. Eso pasou no 2012, entre comillas, con Age, e eu, polo tanto, pechei aí o episodio. Isto quita certa parte de dependencia que antes decía Isaac, porque é verdad que Age nace 2 anos antes que Podemos e, polo tanto, a nova política parece que se instaura aquí antes que en outras partes, e na que non é certo, porque non ten comparación unha cosa con outra.
pero si de alguma maneira ese primeiro experimento de novos interfaces, donde se confunde, porque eu creo que estamos nun tránsito paradigmático, entón alguén pode pensar, bueno, pero falas de movimentos sociales, de partidos, eu creo que hai unha fronteira estanco que se rompeu, quer dicir, hai movimentos que fan política, hai partidos que actúan en plan movimentista, quer dicir que todo se rompeu, non hai un paradigma novo que se está a crear e, por tanto, tampouco hai un compartimento estanco que diga hasta aquí chegan os movimentos, a partir de aquí empeza a política institucional, porque eu creo que observamos que, de alguma maneira, algo que sempre foi evidente, non? Que todo é de alguma maneira contaminable polo outro, cada vez é máis, non? Bueno, e xa me centro, porque isto era un pouco a introducción. Bueno, eu porque creo que primeiro falaría do contexto, non? Nunca máis é o contexto, non? Eu creo que viñamos en Galicia por moitos factores, dunha debilidade estrutural dos movimentos sociales, hasta seguramente o da LOU e o do Nunca Máis, e iso significaba que había movimentos non só débiles cuantitativamente, en capacidade de incidencia, en capacidade de influencia, sino fundamentalmente movimentos que no fondo eran correas de transmisión de partidos, non? É dicir, no fondo había unha debilidade estrutural dos movimentos porque no fondo actuaban cunha dependencia partidaria ben nas postrimerías do franquismo de algúns partidos, agora tampouco vou citar porque non ven a cuento polemizar sobre isto, e nos inicios da transición con outros partidos sucesores deses partidos, non? Pero en todo caso sí que hasta a primeira década deste século sí que había un tecido movimentista moi débil e sobre todo había unhas organizacións sociales dependientes de partido e con pouca vocación autónoma e de capacidade de incidencia e de influencia, ¿no? Desde sí. E a partir do Nunca Máis, a súa capacidade de movilización, pero sobre todo a súa capacidade de crear redes, e a partir de se abre un período de redes importante, e por eso que digo eu de que de alguma maneira ten ese valor de punto, de momento constitucional do novo movimentismo galego, non? E que a partir de aí, por unha serie de oportunidades políticas, por unha serie de estruturas de movilización, pero sobre todo tamén, e eu aí lle dou moita importancia, pola capacidade relacional entre eses movimentos, se abre un período que efectivamente acabará ou rematará a finales desa década, ou inicios da década na que estamos, donde todo eso, de alguma maneira, hoxe xa non son tan optimistas, non? É dicir, todo eso se perde, non? E despois intentarei explicar, non? Cando eu fago... Obviamente, iso ten que ver co cambio tamén da estrutura social galega, non? É dicir, a Galicia do 2000 non é a Galicia do 90, nin do 80, fundamentalmente a Galicia urbana non é o mismo co do 80 e o 90, e, por lo tanto, tamén será en ese contexto de cambio sociolóxico, de novos actores sociales que hasta ese momento non tiñan peso, tamén da crisis política da democracia española, pero en particular tamén do esgotamento do modelo do fraguismo, non? Co que significa o fraguismo. O fraguismo non é só a crisis dun modelo do PP ou de dominación política da dereita, sino tamén de os actores que se opoñían a él, non? É dicir, non entra en crisis só o PP, sino entra en crisis o Bloque, o PSG, o PSOE, etc. Hai un contexto de crisis xeral sobre ese modelo de construcción política que é a que de alguma maneira marca o inicio do estatuto, que chega hasta que se asenta co que se denomina normalmente franquismo, non? O Nunca Máis, dicía antes Gurido, que efectivamente non nace do pobo exactamente, e é verdad, non nace do pobo exactamente, é dicir, é unha pulsión do pobo, é unha pulsión de novos movimentos que empezan a haber contradiciones na súa dependencia partidaria, pero tamén hai un interés político partidario de impulsar o movimento, non?
pero sempre diferenciaría o movimento en sí, non sei se a palabra desborde, ou a capacidade de autonomía do propio movimento en sí que vai madurando, da propia plataforma ou das propias iniciativas políticas que ao redor da instrumentalización do movimento se intentan facer. Pero ao final, eu creo que eso todo queda en nada, porque quen leva o pecado leva a penitencia, é dicir, quen intentou instrumentalizar o Nunca Máis para votar a dereita, despois, 3 anos despois, impulsou un movimento que tamén axuda a desalosalos do poder. É dicir que, de alguma maneira, quen xoga a manipular algo que xa se desborde e que xa ten unha capacidade autónoma insuficiente como para ser madura, tamén corre o risco de que eso se volva contra él. E eu creo que eso tamén en parte pasou, é dicir, non é explicable a caída da dereita sin o Nunca Máis, non é explicable, é unha parte importante que explica a caída do goberno sucesivo da dereita durante 2 décadas, pero tampouco é explicable a caída do bipartito sin o Galicia non se vende, que sin ser unha heredera do Nunca Máis sí que está nese proceso de creación de redes que se van autoorganizando a partir do Nunca Máis e que teñen de alguma maneira o punto de partida do Nunca Máis, nesa etapa dorada que eu digo. Bueno, obviamente hai un contexto político, como chamamos agora, perdona, pensei que estaba apagado. Unha oportunidade política que ten que ver con unha crise sistémica global, multifocal, a crise do Nunca Máis se dá nese contexto de crise global e multifocal no planeta, cunha emergencia xa ecolóxica moi importante en esa crise. Moitas das crises derivadas desa crise multifocal teñen que ver co ambiente, ca ecoloxía, ca forma de consumir, ca forma de producir, ca forma de transportar os alimentos, das materias fósiles, de todo isto. Eso ten que ver, eso ten unha traslación a Europa nunha crise do que era o que viña sendo o estado de bienestar europeo, por lo tanto, aí tamén se dá ese contexto de crise que despois se desenvolverá máis na crise económica e financiera do 2008, e ten que ver tamén con un certo agotamento democrático do modelo da transición. Ese é o contexto no que se dá Nunca Máis, e eso en Galicia o que decía antes, un certo esgotamento do modelo fraguiano, o modelo do fraguismo. E, por lo tanto, hai unha oportunidade, hai unha oportunidade política clara de cambio de mensaxes, de cambio de pensamentos, de cambio de forma de actuación, etc. A eso hai que añadirle a esa oportunidade política hai que añadirle as estruturas de movilización. Eu decía antes, efectivamente, que as estruturas de movilización galegas, é dicir, a capacidade das organizacións sociales era moi feble hasta inicios do 2000, polas súas dependencias, pola súa capacidade de movilización, pola súa capacidade de incidencia política, por todo elo, era moi débil. Nunca Máis abre un período, é dicir, abre un período no que eu estudio 566 organizacións sociales, é dicir, é unha cantidad moi importante, moitas delas son minúsculas, quer dicir, con pouca capacidade de incidencia por sí solas, pero que adquiren unha gran incidencia e unha gran influencia no traballo en rede e en vector colectivo con outras organizacións. Por sí solas non serían capaces de nada, pero esas 566 organizacións ao longo desa década, en distintas redes, movimentos, plataformas, funcionando con obxectivos diferentes en función do que se vai creando, pero con un núcleo que, de alguma maneira, sería el SMO, o Sistema de Movimentos Organizados en Galicia, que é un núcleo de 50 ou 40 organizacións que permanentemente aparecen en todas elas, é dicir, de alguma maneira son un núcleo de conexión en todas esas plataformas, é dicir, desde Nunca Máis hasta Non á Guerra, hasta Galicia non se vende, hasta a Asamblea Social Galega, o Foro Social Galego, a Plataforma Antitransxénicos, máis de 15, 20 organizacións que en algún momento tuveron ben porque había unha acción puntual, como
no caso da guerra, ou ben porque había estratégicamente unha acción xa máis inmaterial, non? Pois os transxénicos ou certas cousas, ou a propia rede anticapitalista que surgiu, ou o propio 15M, bueno, pois todo isto, hasta o 15M, é unha cantidad de organizacións sociais que de alguma forma van traballando en rede e onde hai sempre un núcleo que se vai repetindo en cada unha delas, non? Un núcleo de 15, 20, 30 organizacións que se vai repetindo en todas elas. Bueno, máis potente, obviamente, nunca máis, non? Que chega a agrupar a 366 organizacións, pero, ollo, moitas desas son por impulso emocional, non? Quero dicir, e moitas por interés partidario. Quero dicir que deso tamén hai que desgranar, por eso diferencio moito o que son movimentos de oportunidade que surgen e que desaparecen e que algunha desas 366 se lles perde a pista 2, 3 anos despois, a outras que xa estructuralmente traballan nesa movimento de redes que se vai tecendo durante todos esos anos. E iso, de alguma maneira, non como continuidade, pero sí, de alguma maneira, atendendo aos mesmos elementos, ten que ver co 15M. É dicir, no fondo se fala de dúas cousas, no Nunca Máis e no 15M. Se fala de indignación, é dicir, hai unha indignación polo que sea, no caso de Nunca Máis, por un acontecimiento concreto, pola gestión dunha crisis da magnitude do Prestige, no caso do 15M, unha indignación máis colectiva pola situación da propia democracia e da situación na que a democracia respondeu á crisis financiera de 2008. Non hai que esquecer que a crisis financiera de 2008 é planetaria. En cambio, non surge un 15M en cada estado, en cada lugar. É dicir, surge aquí porque tamén se dá unha serie de contextos que permiten ligar esa crisis económica financiera con a crisis democrática ou de representatividade. Non nos representan, e chaman democracia non o é, etc. Por lo tanto, hai unha indignación. Pero tamén hai outro factor que conecta o 15M con Nunca Máis, que é o factor da desafección. Eu estou indignado, pero además estou desafectado. Non o que temos falado, bueno, o Estado non cumple as súas funcións, por lo tanto, eu me desafecto e me autoorganizo. E no caso do 15M hai unha desafección ca representatividade política en xeral, non? É dicir, esta democracia, que en realidad representa a povo, pero en realidad non nos representa. Por lo tanto, nos sentimos desafectados de toda esa estrutura de participación, de votacións, que consigue unha cousa inicial, non? É dicir, curiosamente, tanto o Nunca Máis como o 15M, nun primeira instancia electoral, que engane a dereita, nunha primeira instancia, pero genera, e vamos a ver, e vou intentar explicar despois, porque iso ao final acaba generando novos interfaces políticos que veñen a suplir, inda que ahora co paso do tempo habría que decir que tamén fracasados, veñen a suplir aos antigos liderazgos, aos antigos interfaces e aos antigos formas de interpretar a política, non? Que temos entón? Para mí, nese período 2002-2012, nese período 2002-2012, eu parto de tres hipótesis, non? Primeiro, temos a evolución na vertebración dos movimentos sociales en Galicia desde un momento protomovimento que ven da transición, que xa decía eu, son organizacións débiles, tuteladas, instrumentalizadas, con pouca capacidade autónoma de decisión e de influencia, e, por lo tanto, que son meras correas de transmisión para intereses partidarios. Esa é a primeira. E deso se evoluciona a un movimento que, ademais, necesita, como todo movimento para madurar, ou como todo punto para madurar, non só unha madurez cuantitativa ou cualitativa, sino tamén simbólica, non? Un ideario, de alguma maneira, un corpo simbólico, non? Que de alguma maneira lle dé razón de existencia, non? O que de alguma maneira lle dé formulación, non? Eu creo que esa influencia en ese momento, a corrente que en ese momento ten unha importancia decisiva para que eso pase, é o movimento altermundista, que na primeira década do século XX, XXI, tiña prestixio. Xa digo, hai unha diferencia co movimento altermundista actual, que despois de 20 anos de experimentacións gubernamentais de
partidos movimentos que surgiron dese movimento hai un certo fracaso, un certo esgotamento, xa non é a mesma situación, pero en aquel momento hai un certo prestixio e que ese pode ser o marco simbólico onde se asenta todo ese movimento. Hai que recordar que ese marco simbólico afecta tamén ás propias organizacións políticas, non? E que ese marco simbólico permite incluso ou allana o camiño, vamos a decirlo así, allana o camiño, para que incluso antiguos líderes da izquierda tradicional ou do nacionalismo clásico fagan un tránsito hacia os novos movimentos sociales. Temos na cabeza claramente a idea de Beiras, non? A Beiras o altermundismo lle sirve para transitar desde ser o líder do nacionalismo galego a ser o líder da nova política, non? Cosas moi curiosas, non? Pero isto de alguma maneira é porque hai ese marco simbólico. Se non houver ese marco simbólico, seguramente ese tránsito non o poderían facer. Bueno, por lo tanto, primeira hipótesis, hai unha evolución na vertebración deses movimentos. Segunda hipótesis, a partir do movimento de Nunca Máis, como acto fundacional do novo movimentismo galego actual, hai unha vertebración estable de redes e de proxectos conxuntos que asentan, como decía antes, asentados por un núcleo reducido pero moi activo de movimentos e que fan conexión, que de alguna forma actúan de nodo, conector, e que permiten crear un movimento que non só se vertebre estructuralmente con máis capacidade de influencia social, sino que permita tamén que sea un factor, e esta é a terceira hipótesis, que sea un factor tamén de consolidación de alternativas políticas diferentes aos interfaces que se existían. E iso ten que ver co 15M e ten que ver co que veu despois das mareas, de Podemos e de todas estas historias. Bueno, a partir desas tres hipótesis, eu o que marco é, e por iso decía é importante situar o Nunca Máis en un episodio concreto, eu o que marco é un episodio de construcción do movimentismo e do altermundismo en Galicia que acaban afectando a estrutura propia política de Galicia. Outra cosa é que eso chegue para quedarse, ou que isto sea el fin del camino, ou que volva a recompoñerse certo parte do pasado. Bueno, pero en todo caso sí que estaremos todos de acordo que en torno ao 2011-2012, co 15M e co que veu despois, e despois de todo ese período de redes, sí que hai un cambio de estrutura política. Sempre se dixo, ademais, ou eu sempre o recordo, se dicía, a estrutura política partidista en Galicia de 3 partidos é así e sempre vai a ser. En mesmo recordo un debate feito por Tempos Novos despois do 15M, en outubro de 2011, un debate onde había xente que máis ou menos ten un certo prestixio de análisis, e que se facía ao calor do 20 aniversario do Parlamento de Galicia e tal, e nos preguntamos aos que estaban dando a charla, bueno, é posible o cambio de estrutura política de Galicia? E así tal como agora contei, o dixo Barreiro e o dixo outra xente. A estrutura política de Galicia está moi asentada, ten 3 partidos, é así e vai seguir sendo así eternamente. Dixen, bueno, 2 meses despois saltaba o bloque por os aires. Quero dicir que non era nin tan asentada, nin así a ser eternamente. Non era o fin da historia, a estrutura política de Galicia. Bueno, este episodio de cambio, voume saltar un pouco, porque senón, como dicía antes, non sería posible, só se produce a partir de 4 factores, 4 causas necesarias. Primeiro, unhas precondicións económicas e sociais. Hai unha nova estrutura de clases postfordista, hai unha crisis sistémica, hai unha modernización das estruturas sociais, novas culturas urbanas emerxentes nas cidades, que ten moito que ver ca primeira pérdida de poder da dereita en Galicia, que se dá nas grandes cidades, primeiro no bloque a finales dos 90 e despois que as mareas no 2015, quero dicir, sempre hai ese elemento que no urbano se concentra ese maior movimento de cambio estructural, e que xenera un potencial de movilización que en todo caso excede os interfaces existentes, é dicir, que desborda de alguma maneira a capacidade que tiña a oposición á dereita a facer política en Galicia. A partir de aí hai unha serie de
precondicións que se activan a partir de aí. Primeiro, unha estrutura de oportunidade favorable, tanto no ámbito internacional, a crise global, a globalización, o altermundismo, institucional, no caso do Estado, con certo esgotamento do modelo da transición, o galego, co fin do fraguismo, un escenario diferente, político, e a desafección, como decía antes, que é un elemento fundamental tanto en Nunca Máis como no 15M, a desafección con respecto aos referentes políticos partidarios. E que abre, obviamente, unha fiestra de oportunidade que elevada a acción política significa que aparezcan novos discursos, novos paradigmas, que aparezcan ou novos lideranzas ou lideranzas que van transitando de un lado para outro e que en última instancia aparezcan novos interfaces, que no que estábamos no 2012, no que estamos. Resumindo, para mí o movimento Nunca Máis ven a coincidir un movimento máis de fondo na sociedade galega de ruptura de mecanismos de control, sobre todo relacionado cun proceso de traslado poblacional cara ás urbes do eixo atlántico e o surdimento de novas tendencias urbanas, especialmente na mocedade, converténdose estes nun dos contingentes centrais do ascenso ao bloque a finales dos 90, pero tamén de retirada e legitimación do bloque e de traslado a outras forzas na segunda parte da década do 2000. O esgotamento do entramado, como decía antes, e a primeira experimentación de un novo instrumento que eu non calificaría de nova política, porque a AGE ten todo menos nova política, pero sí un novo instrumento experimental antes de que surgira Podemos e outras cousas, como novos interfaces onde hai unha certa conexión político-social. Vale, ese episodio de cambio iniciado en Nunca Máis e rematado no 2012 para min comporta catro modificacións importantes, por así decirlo. Primeiro, crea unha conciencia de ciudadanismo, de ciudadanía, é dicir, se empeza a xenerar a idea de que a sociedade civil organizada e autónoma ten capacidade de influencia, que por así decirlo, a intermediación política non reside única e exclusivamente nos partidos como hasta ahora, e que empeza a haber outras cousas que sí que teñen capacidade de influencia e de incidencia política e, polo tanto, tamén de intermediación política. Isto é o primeiro, que vai ligado co segundo, o derrumbe dos compartimentos que decía antes institucionais movimentistas. Si ben é certo que hai momentos de contenda política institucional e momentos máis de contenda movimentista, claramente, na rúa, non é menos certo que cada vez se desdibuxa máis esa fronteira. Un terceiro aspecto para min que produce modificacións tamén na visión de todo isto é o entendimento, a construcción nacional como un espacio de hexemonías, non como entendía tradicionalmente o nacionalismo como un marco identitario reducido, sino como un marco de autoorganización colectiva ciudadana da defensa do ben común de todos. E, por tanto, esa conciencia nacional que se disputa na hexemonía. É dicir, eu quero ser nacional porque quero ser hexemónico para cambiar as cousas. E, por tanto, neste caso, vale, é moi repetitivo isto de emerxeu a nación frente ao Estado, pero é verdade, emerxeu a nación, pero a nación non entendida desde o concepto clásico do século XIX ou desde o nacionalismo clásico, sino desde a nación moderna, contemporánea, desde a agrupación de intereses de ciudadanos que conforman un espacio, un tempo e que teñen un interés común e un ben común que cuidar, neste caso eran as playas ou as rías ou o mar, pero que en todo caso sí que toman conciencia de que o ben común inmaterial tamén é parte da nación, porque a parte da nación a constituye a xente colectivamente en defensa do ben común. Pois isto tamén surge aí, o espacio nacional como espacio de hexemonías. E por último, a conciencia ambiental e a emerxencia ecolóxica. Bueno, non vou dicir nada desto porque somos todos conscientes do que está a pasar. Remato, máis ou menos. Conclusións. E onde estamos? Bueno, eu creo que a primeira conclusión para min é a indignación do Nunca Máis e a desafección do movimento 15M e a crisis da política clásica, a descomposición do nacionalismo, a erupción de AGE, das mareas,
a perda de confianza no sindicalismo, as marchas da dignidade, ou a crise da esquerda clásica, o surgimento de Podemos. Son capítulos do mesmo marco de cambio ligado ao esgotamento dun modelo político que conciba a democracia como un instrumento dunhas relacións de poder legítimas e que agora abre unha nova etapa na que a democracia estorba. A democracia empeza a ser entendida como unha expresión complexa de carácter cívico e cultural. Isto para mí é a primeira. A segunda, a complexidade da estructuración social e política e a vertebración partidaria da nova época. En realidad, para min ven determinada por unha dimensión tridimensional, é dicir, que supera de alguma maneira a bella visión primeira inicial de esquerda-dereita, esta era a clásica, a segunda que era binaria, esquerda-dereita, pero ademais nacionalismo periférico, estatalismo, centralismo, e esta é a que incorpora, de alguma maneira, claramente xa o 15M, pero que empeza a verse neses movimentos que os de abaixo contra os de arriba, é dicir, o cambio de élites, o factor, a dimensión democrática, e, por lo tanto, estamos xa nunha complexidade de estruturación social que xa non chega nin o eixo esquerda-dereita, nin o eixo nacionalismo periférico central para explicar a realidade complexa na que vivimos, sino que, ademais, cando menos hai que incorporar esta nova dimensión democrática cidadana de os de abaixo contra os de arriba, a que hai un elemento tamén non só bidimensional, sino tridimensional. Seguramente habría que añadir máis dimensións, pero cando menos esta terceira aparece claramente a partir do 15M e se esboza xa a partir do nunca máis. Terceira conclusión, bueno, me la voy a saltar porque é un pouco ideolóxica e non quero tampouco contaminarvos con a miña forma de ver as cosas. Cuarta visión, os episodios de cambio de réxime, en este caso eu creo que sí que estamos en un cambio de réxime, non sei se rupturista ou reformista, pero sí que estamos en un proceso de esgotamento do modelo, se fan desde procesos de acumulación de forzas, normalmente longos e complexos, e depende da amplitud cualitativa do mesmo, o que dictaminará de ir máis aló ou menos nas dinámicas de cambios. As grandes movilizacións contra os gobernos da dereita, nunca máis, nunha guerra, así como os movimentos de desafección cos gobernos de progreso, Galicia non se vende, 15M e tal, teñen que ver con ese proceso acumulativo cidadano necesario no episodio de cambio. A súa forza en determinados momentos ou a súa desaparición da escena pública noutros, para sumergirse, son explicables na comprensión de que a política se desenvolve a través de fases de movilización e desmovilización, como decía Gismo, e que, como antes apuntaba Isaac tamén, non desaparece nada, é dicir, simplemente funciona como Guadiana, non? Quer dicir, en algún momento fai de toupa, sigue traballando subterráneamente, pero é explicable os momentos de adianto ou de certo retroceso ou de certo retraimento. Un quinto punto sería que a transversalidade nacional impulsada desde a ciudadanía está a dar paso a unha nova o que quería dicir aquí é que efectivamente hubo unha nova forma de interpretar a nación que tamén incorporou unha certa transversalidade pa acción política da hexemonía e que eu creo que hoxe son pesimista porque estamos volvendo de alguma maneira pola propio fracaso dos movimentos transversales, estamos volvendo de alguma maneira, xa veremos en que dimensión, a unha certa conceptualización corporativa da nación. Os nacionalistas, frente aos nacionalistas que teñen a identidade concreta nunha nación e os que teñen noutra, esta polarización de identidades. Eu creo que en ese sentido é desandar un certo camiño que se tiña andado. En todo caso, por ser optimista, vou pasar a outro punto. Outra conclusión sería que a madurez do movimento social organizado en Galicia durante a década de 2002-2012 e a súa multiplicidade de redes de colaboración e cooperación corporativas ou transversais, así como a complicidade dos seus dirixentes, ten sido clave para animar o proceso de procura de novas vías políticas. En un primeiro momento é de aportar masa crítica nun segundo.
non debemos esquecer que o movimento social nese senso non é responsable, non é a resposta a unha crise, senón a expresión dun conflito. Bueno, e quero acabar con dúas que son moi pesimistas, pero xa me deixo para o final un peche que pode ser algo máis optimista. Ademais de, creo que estamos desandando no que é a conceptualización ciudadana da nación a pasos atrás, ao 2012 para atrás, creo que tamén estamos desandando en outro aspecto, e que ten que ver ca desertización social na que vivimos. Quero dicir, que ese acumulativo que fixeron os movimentos sociales nesa década dourada para intentar transformar a política institucional deu poucos frutos na política institucional e deixou un valeiro importante na activización ciudadana da rúa. E non vai haber cambios se non hai masa crítica na rúa, e, polo tanto, estamos ante o perigo evidente de que o combate de ideas, o combate cultural, o combate electoral e o combate ideolóxico gane unha nova extrema dereita populista que ven a suplir, certos vacíos sentimentales que a población pode ter despois do 15M, despois do fracaso, eu o digo así de claro, do proceso de Podemos, Mareas e tal cual. Por lo tanto, ese perigo está aí, é dicir, que hai unha certa real posible marcha atrás en todo, incluso que eso que decíamos algúns, que o modelo democrático estaba agotado, nos leve, en vez de un modelo democrático máis amplo, un modelo democrático incluso máis restrictivo, ese peligro tamén está aí, pero fundamentalmente eu o concibo como o elemento que vai impedir que eso non vai adiante, non vai ser nin a maior fortaleza política dun partido, de outro, dun goberno de coalición, dun goberno monocolor ou tal, sino fundamentalmente que ese período dorado significou o seu tránsito, é dicir, a súa capacidade de incidencia para incorporarse á política significou un baleirado de líderes, de capital humano, de capital de redes, de capital, al fin e al cabo, un mobilizador que agora pode acabar pagando esta nova etapa na que estamos. Hai un último punto, non é meu, nestas entrevistas que fixen para a tesis, a parte dos análisis destes movimentos sociales, Xosé Beiras, que conocedes, lle preguntei claramente: e despois do nunca máis, crees que a conciencia ambientalista en Galicia aumentou, disminuiu? Non aumentou nada. É un elemento tamén para pensar, é dicir, se despois dun acontecimento destas características o movimento ecoloxista non é máis forte en Galicia, sino incluso, eu diría, me atrevería a dicir, máis feble en este momento, e ademais a conciencia ambiental dita por unha persona que analiza isto a fondo dice que non aumentou nada, é para pensarlo como un elemento, como unha conclusión tamén negativa. Bueno, en todo caso, en modo de peche, para non deixar este mal sabor de boca, eu creo que nunca máis abriu un abano de posibilidades de novas formas de organización social, de pensamento, relacionais, que ainda hoxe, 2 décadas despois, están por explorar. E, por lo tanto, na exploración destas novas paradigmas hai esperanza, non? Mentre hai esperanza, pois, aquí estamos.